O illamento en soidade é máis difícil de levar, máis para aqueles que pola súa idade pertencen a un grupo de risco que limita as súas saídas para poder abastecerse. Co fin de acompañalos e cubrir as súas necesidades, o Concello de Boiro vende poñer en marcha un servizo de asistencia telefónica. Acabamos de poñer en marcha un servicio de chamadas telefónicas que vai destinadas a persoas maiores do noso municipio que viven soas. Temos contabilizados máis menos sobre 3.000 persoas maiores de 65 anos que viven soas. Xa se empezaron a facer as chamadas telefónicas. Neste momento xa contactamos con 131 persoas. Temos 24 que non contestan e temos 160 que non dispoñemos de número de teléfono. Para iso, hoxe a mañán vimos de ter unha reunión ca Policía Local e ca Guardia Civil para que eles se encarguen desas 160 trasladarse a esos domicilios, ver en que estado se encontran esas persoas, se necesitan algunha axuda e xa traer unha referencia, un número de teléfono. Os traballadores do Departamento de Servizos Sociais chamarán periódicamente a estes veciños para interesarse polo seu estado e saber se precisan axuda para facer a compra ou adquirir medicamentos. Ir sabendo a evolución que vayan tendo por se necesitan facerlle as compras para o tema do supermercado, o tema tamén de traslado de medicamentos, etcétera, etcétera. Bueno, o que estamos facendo, pois eso, consiste en facerlle un seguimento a esas persoas e, aparte de darlle eses servicios, pois informalas de todos os que temos en marcha desde este Concello a raíz do COVID-19. Desde Servizos Sociais de Boiro lembran tamén a existencia dun servizo de asistencia para persoas vulnerables, co que se achegan produtos de primeira necesidade a través de Cáritas e Cruz Vermella.